Boiro será o escenario da terceira proba do circuito de golf Barbanza Arousa 2025, unha competición federada que continúa sumando éxito e participación na súa 9ª edición. Esta fin de semana o golf volve ser protagonista na comarca co 9º circuito Barbanza Arousa 2025. A terceira das 4 probas puntuables celébrase no municipio de Boiro, adicado desta vez á Pobra do Caramiñal, nun percorrido curto que se poderá disputar o venres, sábado ou domingo. A cita reunirá xogadores e xogadoras de toda a comarca nunha competición federada que puntúa tanto para a clasificación xeral do circuito como para a orde de mérito 2025. Na segunda proba volveu a destacar o rianxeiro Daniel Varela, que logrou acadar un imperioso resultado de -9. En categoría handicap impúxose Marcos Janeiro con 43 puntos. O trofeo sénior foi para Francisco José Cabalar, mentres que Clara Grelo venceu na categoría feminina e júnior con 40 puntos. A última cita a cal pechará este circuito levarase a cabo a finais do mes de decembro en honra ao Concello de Ribeira, momento no que, ademais, se entregarán os premios e a orde de mérito da tempada.